Pasar dos 100 anos con excelente saúde e rodeado dos teus require unha celebración moi especial. Un veciño de Río Torto acaba de facer 101 anos cun excelente sentido do humor. Despois da información deportiva escoitarémolo. Xosé quere ser como o seu avó, que chegou ata os 115 anos de vida. Acaba de facer 101 anos e di que o seu obxectivo é chegar aos 115 que fixo o seu avó. Falamos de Xosé Bouso, un veciño do concello lugués de Río Torto que celebrou o seu aniversario con toda a súa familia e con moi bo humor. Recoñece que tivo unha vida dura, pero custa creer que Xosé Bouso cumpre 101 anos. Naceu no Pontigo, no concello lugués de Río Torto, hai máis dun século e ali segue a vivir. Só de mozo abandonou o lugar cando se viu obrigado a emigrar a Castela. Unha experiencia que, segundo conta, marcou de cheo a súa personalidade. Eu sempre me deu gusto facer polo que non podía e pola debilidade. Sempre en contra dos valientes e dos cholos, señor. Despois, porque eu, aunque era pouco de estatura, era moito da travencia. Agora temos ovelhas e vou mirar como brincan os cordeiros. É que os animais son unha das grandes paixóns de Xosé, que lle permiten ademais relaxarse logo dunha vida de duro traballo. Malia os pequenos achaques da idade, este home goza dunha excelente saúde, come de todo e aproveita calquera ocasión para facer gala do seu excelente sentido do humor. Dando boa mostra dela, asegurounos que máis que nunca quere ser como o seu avó, que chegou a cumprir 115 anos. Con todo, a hora de soprar as velas non pediu desexo algún. O que quería, dixo, xa estaba cumprido. Cando soprei as velas, quedei moi agradecido de todo. É moi contento porque tiña un fatado de xente na miña compañía. Chegados dende Río Torto, Ribadeo e Andorra, os seus 5 fillos, 13 netos e 3 bisnetos quixeron compartir a felicidade de Xosé nesta celebración tan especial.